Que tal, como están? Benvidos. Os ximos falar de fútbol de terceira división. Para ese de Grixoa foi todo un logro chegar a esta categoría e a temporada, verdade, é que está sendo dura para este club. Hoxe, acompáñanos aquí Jacobo Tato, que xa o coñecemos pola súa etapa na ese de Compostela. Vainos a falar da situación do Grixoa que acaba de sair dos postos de descenso. Jacobo, que tal? Benvido. Moi boas. boas tardes. Pois, Jacobo, como dicimos, e aínda queda moito por facer, non está nada solucionado, pero supoño que será unha gran alegría mirar a táboa e ver que o Grichoa non está aí subliñado como subliñan os equipos que están en descenso, non? Pois sí, porque bueno, desde que empezamos a temporada prácticamente estábamos nos postos de descenso, bueno. Despois de prácticamente estar desahuciados co co descenso moi cerca, pois despois de non parar de traballar e tal, pois agora estamos aí fora de descenso e dependemos de nos mesmos. Foi todo un acontecemento, non? Porque aínda hai pouco falaba tamén co adestrador, con Javier Oreiro, e falábamos que, bueno, a ver se se daba recuperado un pouco o equipo escalado en posicións, pero non se vía tampouco tan claro que puidera des aínda salvarvos, non? Sí, porque, como che dixía antes, a verdad que ao principio nos metimos aí e non dábamos, non dábamos salido, e incluso acabamos a primeira volta con solo 10 puntos, eh, bueno, a segunda volta tiña que ser impecable. E eh, ahora, a verdad, que pues, o vemos máis cerca, que estamos, nada, dependemos de nós mismos, eh, quedan catro finales que hai que non podemos fallar. Pois, como dís, catro xornadas quedan, está a cousa moi apretada, estades tres equipos con 31 puntos, logo te o Laracha a, a dous, non sei se estades aí facendo moito cálculo e mirando a ver que pode pasar. Bueno, ahora xa queda pouco, hai que, hai que andar pendiente de todos os rivais, pero bueno, Eh, como te decía antes, dependemos de nos mismos e eh, temos incluso algún rival directo que ten que vir á nosa casa e eh, aí é onde menos podemos fallar, pero bueno, hai que estar pendiente de todos e, eh, e eh, a por todas porque queda moi pouco. Dende logo, co ánimo agora debe de estar bastante ben, non? Tere de esa moral alta porque sí, o sería un... O equipo está con confianza. Eh, despois de todo o que pasamos ao principio, que non dábamos ganado, que costou nos moito ganar, eh, o equipo estaba metido abaixo, ora que vemos que salimos a flote, pois pues, o co equipo con confianza e, hai que seguir así. Dicía unha presentación que a temporada está sendo moi dura pro Grixoa, nesta que foi a súa estrela, non? Na terceira división corroboras totalmente, que moi complicada. sí, a situación era complicada porque, bueno, xa empezamos cun calendario bastante complicado contra equipos que, que iban a estar pelando polo playoff, Despois tamén o equipo, pois, pues, bueno, somos un equipo con pouca experiencia e iso tamén o tuvemos que pagar, claro. Pero bueno, ora o equipo pois, pues, parece que sí que está sentado na categoría que xa vai, que competimos mellor e, hai que seguir así. Necesitabades unha fase de quencemento, parece, que xogaron as cantas xornadas que non contaran para a Liga para acoller un pouco o ritmo. Si, sí, a nos faltaban unhas horas pues, pois, dez jornadas máis non para, para conseguir o objetivo, pero bueno. É iso, a inexperiencia pois, pues, que sempre sempre toca pagar esa, ese factor e, bueno, o equipo ahora parece que está que compite ben, que está con confianza e, e nada, ahora sin fallar porque xa son catro finales que quedan. Bueno, xa es un equipo, un plantel, un pouco unha mistura, non? De xente moi nova, con poucas ou con ninguna experiencia na, na terceira, uh -huh. outra xente que viña desde outros equipos, por exemplo, ti viñas de terceira do, con Compostela, había un poco que adaptar toda, toda esa mistura, ¿no? Sí, sobre todo la mayoría somos un equipo muy joven, entonces la mayoría por pues sí que no había jugado, somos pocos los que alguna vez jugáramos en terceira, y bueno mezclar todo eso era, era complicado, pero bueno como te digo ahora el equipo por pues sí que parece que ya se compite mejor, que trabaja mejor durante a semana semanas, bueno pues estás anotando en los resultados que por ahora le vamos una dinámica muy buena con cuatro partidos sin perder, y dos cales ganamos tres Como recordas o principio da campaña? Con que objetivo partía o Grixoa? Bueno, o objetivo era, era claro, era luchar pola salvación, estar aí con esos equipos que, que en teoría eran da nosa liga, non? Pero bueno, como te dixía antes, o inicio foi difícil porque das primeiras oito xornadas seis era contra rivales que iban a estar loitando polo playoff. Despois, pois pues bueno, esa inexperiencia pois, pues, tocou tamén pagala e... E incluso nun, en momentos puntuales pois pues, non tuvemos esa suerte que, que a veces acompaña, pues, se axuda a ganar un partido eso. Incluso pasou no Grixó a ese revulsivo que se busca sempre no fútbol cando as cousas van mal, cambiase de adestrador a ver se, se reacciona o equipo, neste caso cambiouse a Moure por Oreiro, e neste caso funcionou. Ou, quizáis non foi cousa do adestrador, pero si sí ese revulsivo que se busca, pois tivo o seu resultado. Si, sí, cando os resultados non acompañan está claro que, se suele cambiar algo e suele, ese cambio suele empezar polo entrenador. Sempre o, o lado máis fácil. Pero bueno, esta vez, pois pues, sí, costou ao principio, incluso cando cambiamos o destrador parecía que o equipo ainda, ainda estaba ca dinámica anterior, pero bueno, ahora levamos unha temporada que, que vamos ben, que estamos con confianza e o equipo vai hacia arriba como nos levas dicindo varias veces, son catro finais as que quedan agora, chegou un momento no que o plantel, que isto non se soe dicir, non? porque vos sempre decides que hai que loitar ata o final, pero chegou un momento no que dixestes, bueno, fixemos o que pudemos, e eh, de aquí xa non, se, xa non podemos sair. A ver, mentras que as matemáticas non digo o contrário, sempre, sempre intenta seguir para adiante, pero é certo que houbo momentos que, o, que se vía moi difícil, moi complicado, que estaba prácticamente imposible, pero bueno, e ora vese que non, o equipo non deixou de traballar e, e bueno, ora mismo pois dependemos de nós que é o que máis o que máis nos gusta. Iso te delo ben grabado, non? Polo que vemos aí na cabeza de depender desde vosos hai que gañar todo a partir de agora. Sí, porque, como te dixía antes, é que desde o principio estábamos metidos en un puesto de descenso, entonces eso ora mismo depender de nós, estar fora de descenso despois de tantas jornadas, por pois si sí que o temos... Parece increíble, non? Sí, un pouco, pois, é que se moi complicado, xe te digo, tíamos que facer unha segunda volta impecable. E ora que vemos que estamos aí, pois que só quedan a catro partidos para conseguir o objetivo, pois, é unha alegría. Notaches moita a diferencia de estar no Compostela en terceira a estar no Grixoa? Bueno, a ver, diferencia si sí que hai porque non no ano pasado o objetivo era meternos en playoff e poder, poder dotar a subir. Esta no objetivo pois, era diferente, era luchar por non perder a categoría e, bueno, sempre hai diferencia. Pero, bueno, o importante é sempre que se marca un objetivo pois, poder con, conseguilo e, e loitar por eso. De feito, non sei como se leva unha temporada cando precisamente viñas do Compostela de estar mirando sempre cara arriba, todo ia ben, en terceira estaba claro que iades a xogar por ese ascenso a, a segunda B. A estar no griso a estar mirando siempre para abajo a ver si damos salido de, de estas posiciones cómo se eleva anímicamente toda esa temporada. Bueno a ver o, o voto muy rápido se acostumbra uno antes mirábamos para arriba por luchar pues, incluso para el primero puesto y ahora pues está no toca mirar para para los de abajo, pero bueno eh, hay que cambiar el chip eh, saber por lo que uno está gritando en eh, eh, nada hay que lo que te decía antes. Si se marca un objetivo, pues cambiar a mentalidade e intentar conseguirlo. Bueno, ao final acabastes llegando ainda a vidilla a Liga. Parecía que xa estaba decidido todo este, xa están aí para baixar, os que están para xogar polo ascenso tan aí, e ainda lle destes así unha, unha está interesante. Sí, eu creo que nadie contaba con que o Grixó ahora mesmo estuera luchando, eh, menos xa fora dos puertos de descenso, pero bueno, Como se dicía antes, o equipo xegueu confiando, inda que o víamos moi difícil, pero bueno, aí están os resultados, e, e ora queda moi pouquinho e hai que seguir. E como estades levando xa estes últimos días? Como son os adestramentos? Notase esa tensión da recta final e ese querer quedar polo menos neste posto ¿no? que estades agora? Sí, a ver, uh, os entrenamientos vense diferentes ao principio. ¿no? Cando estás abaixo pues parece que todo o ves máis negro que... Incluso a hora de ir a entrenar, pois as ganas non son as mesmas, pero bueno, agora o equipo está con confianza e o ambiente no vestuario pois vese a xente máis animada e todos estamos confiados en que, que o que vamos a conseguir. Agora bueno, hai que dicir que ti eh falamos que estabas no Compostela a temporada pasada, chegaches o Grixoa cedido polo Compostela, non? Porque houve aí un pouco de de barullo, pero realmente Si, sí, é certo que foches cedido, non? Si, sí, somos cedido. varios os xogadores que salimos cedidos e outro dos meus compañeros como Enogueira Nogueira, pois pues, tamén está nesa situación e bueno, al final da temporada habrá que tratar ese tema, pero bueno de momento non pensamos en eso e hai que rematar a temporada E sigues mirando algo, seguindo como a o Compostela ou desconectaches estás centrado na terceira división? Non, si, sí, sí sigo <laughs> a actualidade do, do equipo e de feito cando podo, pois cando últimamente que están xogando os sábados, pois si sí que vou a a San Lázaro a animar un pouco o equipo. Bueno, tamén o pasaron así un pouco complicado esta temporada. Ao final lograron... Sí, ahora parece que van que xa levan oito ou nove jornadas sin perder, e bueno, eso sí que lle dou ahora para arriba, pero bueno, se tuveron aí unha... Unha pequena, un pequeno bache que, co que parecía que estaban aí metidos aí abaixo, pero bueno, tiñan hai moi bo equipo e hai que confiar que non van a pasar problemas. Así que sigues tendo un pouco de corazonciño branquiazul, non? Sí, sí, sempre, sempre. <laughs> a verdade é que xa che digo, cando podo, pois pues, vou ao campo a a velo xogar e e se non, pois pues, bueno, a veces tamén os vexo por aí pola calla algúns e sempre intentas falar sí. con eles, manter o contacto. Ah, no, pois pues, nese nese cambio de categoría do Compostela, ti fochos a recalar, como decimos cedido no Grixoa, que che aportou o que che está aportando esta temporada neste equipo. Bueno, creo que todas as temporadas sirven para aprender algo e vivir esta situación de luchar por, por non descender, pues, para min é nova, porque nunca, nunca estuve nesa situación, de, de gracias a Dios, non? <laughs> Sempre estuve o máis tranquilo na mitad da tabla ou como ano pasado luchando por ascender. Pero bueno, eu creo que todas as situacións sirven para aprender, esta é unha máis. Eh, o objetivo desde o principio sabíamos cal era, non, é, non, non me sorprendeu cando cheguei, entonces pois pues, bueno, o, o mellor é poder conseguilo. Bueno, ademais, o bonito tamén é estar nun equipo, como decíamos, que foi todo un logro que, que o Grixo a chegar a estar na, na terceira división. Sí, é eh, para o equipo, un equipo así humilde que sempre estuvo en categorías máis baixas, por chegar á terceira división pois pues, é unha, unha, un verdadeiro logro, pero bueno, eh, eso non quita que non queiran seguir mantendo a categoría, entonces pois pues bueno, esperamos conseguilo, que como xe digo, xa queda moi pouquiño e, eh, <laughs> e eh, todos estamos contentos. Bueno, estamos falando de eso de que hai que loitar nestas catro últimas xornadas para conseguilo no caso final de que o mellor non se poida conseguir polo menos quedará a satisfacción de que estivestes aí loitando Sí, sobre todo despois de estar como te dixía antes prácticamente nunha situación que era irreversible pero bueno, agora vémolo moito máis fácil e, e hai que seguir porque como queda pouco pois pues, non podemos fallar que ademais agora vese que a afición, pois, cando ven o campo, ven máis animada, está seguido axudando o equipo pois, e, é hai que seguir. E se se consigue, xa non sei que vai a pasar. Festa total. Bueno, se se consigue, habrá que celebralo, porque despois do que da remontada que, que se chegaría a conseguir, pois, a celebración ten que ser por todo alto. <laughs> sería todo un auténtico acontecemento, porque por pues, lo que levamos diciendo durante toda a entrevista, por lo que nos le remarcado, de que parecía xa a situación irreversible, e ao final, pois, pues, ainda hai posibilidades así que a festa xa sería para celebrar totalmente. Sí, sí, sí. Sería, pois, pues, o colofón a temporada, pois, pues, como, como se consiga, a celebración queda aí. Bueno, Jacobo, xa por último, como te preguntaba polo tema do Compostela, non sei que che gustaría facer no teu futuro, inda que agora sei que estás centrado neste final de Liga co Grixoa, e logo tocar a falar co Compostela, non sei se que che gustaría que pasar ou o que pensas facer no mundo do fútbol? Bueno, non sei, tenemos que habrá que falar e saber as súas intencións, pero bueno, agora mesmo non podemos pensar neso porque o objetivo que temos por diante é moi importante, hai que salvar o equipo e é e despois pues, xa trataremos a ver que cales son as súas intencións e eh, que ocios hai. Bueno, partido a partido, como está de moda agora esa... Partido fase, a partido, ou ¿no? final a final, como <laughs> cambiou agora si no, o discurso. Pois, pues, Jacobo, moitísimas grazas por vir, moitísima sorte, o gallac que vos salvedes finalmente e siga o grixo a outra temporada máis en terceira. Moi ben, gracias. E nos voltamos mañá, como é deportes, como é sempre. Graciñas por atender.